de Alemaña está Múnich, unha cidade famosa pola cervexa e polo seu equipo de fútbol, o Bayern. E inda que non o poida parecer, segundo a época do ano, aquí tamén vai bo tempo. Circunstancia que algúns aproveitan para surfear o río Isar ou para dar un paseo polo parque máis grande de Europa. A pé e sobre todo en bicicleta, hoxe Galegos no Mundo visita un dos destinos preferentes da emigración galega. Benvidos a Múnich. Castillo do Rei Loco, porque dedicábamos a facer moitos castillos, como gastaba tantos cartos, mataron. Nunca hai que beber só, porque nu eins Wein, trink allein. Sou un porco bebe só. Moi ben. Saúde. Vamos pasar por un puente colgante. Tuve unha experiencia cun avión voando para España que me quitou o hipo. E agora son un pouco caguicas e non podo. Medio metro é mareo. Bueno, Mónica, tes a tarxeta de crédito preparada? E logo? Pois porque se o peixe che pareceu caro, os precios que vamos a topar nesta rúa son de infarto. Este parque, entre as súas peculiaridades, ten a de que se pode facer surf. Múnich pertence á rexión de Baviera, unha das zonas máis bonitas de Alemaña, chea de lagos, castelos, prados e montañas. Hoxe imos de excursión con Liborio Núñez, un ourensán completamente integrado no país hermano. Bos días, Liborio. Hola, Mónica, buenos días. Benvenidos, Galegos ao Mundo. Liborio, por que viñeches a Múnich? Eu viñen a Múnich, viñen pola emigración. No ano 69 cheguei aquí a Múnich, viñen ao tren. Estuve traballando nun taller, cambiando rodas de coche, aceite, frenos. Despois de aí, anduve toda a vida cun camión. E agora tuve un pequeno accidente e botarme da empresa. Estou traballando de conserje onde traballa a miña muller. Este lago tan precioso que é? Este chamase o lago de Starnberg, que é supostamente onde apareceu morto o rei König Ludwig II. E aí no lago ese que se chama Perk foi onde apareceu morto. E ali ao fondo están os Alpes, ao sur de todo están os Alpes. Eses son os Alpes? Sí, son os Alpes. E onde imos ir agora? E despois vamos ir ao Castillo do Rei Loco, a Bannstein, en Fishing. Liborio, a canto estamos do castelo? 2 horas de camiño porque hai que vir por carreteras malas, moi pouca autopista, entonces leva un poquinho máis de tempo. É precioso. Xa o veredes cando cheguemos, que non vais querer marchar de aquí, vandes comprar o castillo. Vaya curvas, Si, esta parece carretera gallega, parecen as do meu pueblo. E máis, mira que bosques, que árboles. E máis aquí non arden todo o ano. Mira que pinos, direitiños como a velas. Liborio, aquí estáse perdendo o eucalipto. Si, aquí ainda non nos sembraron, para que se perda. E a Auralita tamén se perde. Tamén, que pena. Estas son as típicas casas dos labregos de aquí de Algoi. Que bonitas son. E mira que bonitas son, cos seus geranios todos nas ventanas. No mes de abril póñenos. De frente temos o castillo á mão izquierda. Ese é o famoso castillo do que se lle marchou a olla para o lago. Aquí temos unha casa típica bávara, que é un restaurante. Detrás desta montaña está Austria. O que pasa é que non podemos pasar, que se nos olvidou a escaleira na casa. Pero podemos ver o castillo desde arriba. Podemos ver o castillo desde arriba, cousa preciosa. Das kommt aus Galicien, aus Nordwestspanien und findet sich am Portico de la Gloria der Kathedrale in Santiago de Compostela. Esta zanfoña é de orixe galega. Galega, sí, é de orixe galega. Pois escoitámola tocar. Yes. Vielen Dank. Vamos pasar por un puente colgante. Eu despois teño que deixar o Alex, porque eu teño moito vértigo. Alex o cámara? O cámara. Porque tuve unha experiencia cun avión voando para España que me quitou o hipo. E agora son un pouco caguicas e non podo. E cando non se pode, verdad? E agora cando vas para Galicia non vas en avión? Vou en avión, pero vou bañado en sudor frío. É que vas na ventanilla ou no? Vou na ventanilla porque desde ali guío o avión. Guías o avión, claro, entón non cae. Non cae.
este outro castelo? Este outro castelo onde vivía a nai do rei Loco. Que estaba un pouco tocado da cachola, non? Sí. Bueno, Coñecémonos. sí. Que vaya paisaxe. E vai isto de aquí al cielo, non? Mirade, esta é a parte de atrás do castelo de Svanek. Agora temos casi cerquiña, casi lle tocamos. E aquí non tes medo? E aquí ainda estou en terra firme, non teño medo. 10 pasos máis adiante sudo. Vámonos ir para casa, que o tempo está altoldado. Pero antes de ir para casa vamos pasar por Austria. E logo? Porque imos poñer gasolina, que en Austria está a 20 céntimos máis barata. Está aquí ao lado? Está pegando. Está a 3 kilómetros. E despois imos ir á miña casa. E vemos a miña muller, que se chama María Esther. Liborio, ti pasaches moitos invernos duros aquí? Durísimos. Por exemplo, o meu jefe congelábase nos gasoil dos camións e puñalle un periódico por abaixo a ver se era capaz de descongelalo. E, por exemplo, en costas moi empinadas na carretera, ter que esperar o camión do sal, que pasara o camión do sal, e despois viñate buscar de volta a remolcábate para subir as costas. Chegamos á gasolinera. E aquí non vas ver un coche que matrícula austriaca, só con matrícula alemana. Pero ti ves hoxe porque cadrouse, non? Ainda che queda lonxe, non? Se veño de Muñe aquí, gasto 2 tanques. Bueno, pois xa poñemos gasolina, 23 litros, 36 euros con 2. E agora vámonos direitiños a Múnich. Ou vos que dicís? Home, haberá que coñecer a tua muller. Oh, van de ver a muller máis guapa do mundo. Home. Para min. Así me gusta. Volvemos a estar en Alemania, tan pronto estamos en Alemania como en Austria, non? Non parece unha zona pobre. O único pobre que vive no barrio son eu. Así que xa vos podedes dar de conta o que... E ti aquí é onde faz de conserxe. Aquí, si a miña muller máis eu, facemos aquí de conserva. Está chovendo, teño que poñer o sombreiro, porque senón mollo os poucos pelos que me quedan. Mira, aquí é a casa onde traballo e onde vivo. Este é o castiñeiro que plantei eu. Aquela é unha nogueira que tamén plantei eu, que ten un montón de nueces. E danse ben aquí? As nueces e o que é a castaña non. Bueno, aquí temos a perra pequena nosa que non morreu. Non tuvémosla que dormir, que tiña cáncer, e teño aquí enterrada porque aquí era o sitio preferido dela, porque vía pasar os outros perros todos que pasaban aí por fora da cerca. Vivides na parte de abaixo? Non, na parte de abaixo vivía o meu fillo, que agora marchouse para España hai 7 anos. Na planta de arriba vivimos nós. É unha vivienda pequena, pero nós como somos poucos, casi collemos dentro. Se pasais para dentro, para aquí á esquerda, os presento a miña guapísima muller, que lle quero muchísimo, que se chama María Esther. Hola, María Esther. Mónica. Hola, Mónica. Encantada. Quedouse corto, eh? Quedouse corto. Sí. Sí. De onde es ti? A ver. De Camille, Camariñas. De Camelle? De Camelle, sí. E onde ides cando ides alá? Partimos, pero máis para Camelle. Agora máis para Camelle. Hai praia. Sí, ya a Coruña, porque temos unha netiña pequeniña tamén, entonces O se fillo chama? está lá. chámase Carla. Pues non hai un biquiño. Sí, vamos che mandar un bico, Carla. Como faz tú? Por teléfono, mándanos uns bicos grandísimos. Así de grande. E mira, a outra parte da casa, por aquí, por aí, Sí, por atrás. temos que para atrás, temos que pasar un dispor do outro, senón non collemos. Veña. E aquí temos o dormitorio, onde collemos moitos enfados e onde quitamos moitos enfados. E como vos coñecestes? Conocémonos no aeropuerto vello de Múnich. E como foi eso? Pois esta tiña unha tía, a miña María Esther, tiña unha tía aquí en Alemania, e veu pasar unhas vacacións con ela, e fui a buscar, e gustoume tanto. Tiña un pelo precioso, un pelo larguísimo, Que xa non me deixou. que está, por exemplo, aí nesa foto. Ajá. Con 26 anos casámonos. E temos un fillo que se chama Liborio, que vive en España. Chamas como a ti? Sí, como a mí. Para non perder o nombre tan raro que hai, senón Pero vos sodes felices aquí, non? moi felices. Sí que nos tratan moi ben, por eso levamos aquí case 32 anos. Se non nos trataran ben tamén, quizá que nos tratamos ben os jefes. Me parece a mí, non sei. Eso seguro, como tratedes a metade de ben que nos tratades a nós. Sí, vou encantado. Bueno, pois un placer.
Gracias. Pois un millón de gracias. Un saludo grande á Televisión de Galicia. Adiós. O meu fillo, a miña neta e a miña nora, a toda a familia e a vos, que sondes unhas excelentes personas, que nunca teñáis problemas na vida. Igualmente para vos. Chao. Chao. Berta Lema leva un ano en Múnich. Está traballando de enxeñeira construindo pontes para a rede ferroviaria alemá. Está tan integrada que nos vai recibir ao máis puro estilo bávaro, vestida co traxe tradicional e cunha boa comida da rexión. Hola, Berta. Hola, Mónica, benvida a Múnich. Son Berta, son de Cambre, da Coruña. Levo un ano aquí e son enxeñeira de obras públicas. Pois nada, este é o traxe típico bávaro, chamase Dirndl. É tradición que o significado do lazo, onde vai? Se vai na esquerda, é que tes mozo ou estás casada. Se vai na dereita, é se estás solteira. Se vai atrás, é que estás viúva. E se vas diante, que é virxe. Deduzo que ou estás casada ou tes mozo. Eu teño mozo, sí. E imos comer, que está esperando que saia un pouco tarde para comer, vale? Mirade, este é un dos múltiples Biergarten que hai en München. Xardín da cervexa. Ademais, neste Biergarten traballa meu primo, que veu facer unhas prácticas aquí para aprender alemán. Aí está Pierre. Hola. Aló. Está Mónica. ¿Qué tal, Pierre? ¿De dónde es, Pierre? Yo soy francés, del norte de Francia, y estoy aquí en Múnich desde casi 2 años ahora, trabajando. ¿De qué? De arquitecto. Carai, non cabe na mesa. Hola, primiña, ¿qué tal? Pois nada, aquí está meu primo. Que? ¿Qué tal? ¿Cómo andamos? Traballando. Esa vez, aquí, traballando. A ver, que nos traes pos? aí? Bueno, pois un pouquinho de todo, non? O queso spätzle, Sí. a pasta típica do sur, o tipiquísimo codillo alemán, Schweinhaxe. Eso sería. Mi madriña. Nada. Estas son as salchichas brancas que se toman coa cerveza de trigo. E o codillo está churruscadísimo. Si, ten que estar así, ten que ser knusprig. Bueno, Darío, canto levas aquí? Pois levo aquí un mes, quédame outro mes aquí, que estou facendo prácticas. A verdad que estou moi contento, que estou aquí aprendendo un poquinho máis de alemán. Pois son da Coruña. Un fasaudiño para a miña nai, para a miña familia e para a miña moza. Bueno, pues moitas grazas. Moitas gracias. E moita a vostedes. sorte. Gracias. Bueno, brindamos o qué? Pois, sí, Prost. Pois a cerveza branca hai que brindala polo cu. Nunca hai que beber só, porque nur eins Wein, trink allein. Só un porco bebe só. Moi ben. Saúde. Saúde. Prost. Prost. E nada, agora imos dar unha volta e voume cambiar, que quería vos ensinar un modeliño, pero fai un pouco de frío. Ella. Onde estamos, Berta? Pois nada, aproveitando que saiu un pouquiño o sol, vou vos traer a parte que máis me gusta de Múnich, o Parque Olímpico. Aquí estamos dando un paseo polo Paseo das Estrelas, pois onde deixaron a súa marca, así como en Hollywood, todos os que viron participar aquí nos concertos, ou os deportistas, todo iso. Podedes ver os que queirades. Mira, por exemplo, Lenny Kravitz, Bryan Adams. E ti como viñeches a Múnich? Pois nada, vin despois de facer un Erasmus en Stuttgart, busquei prácticas, e vin a Augsburg, e despois atopei traballo en Múnich. El xa tiña traballo aquí e a cidade a que quería vir xa fai moito tempo, sí. De que traballas exactamente? Son enxeñeira civil, na miña empresa fanse pontes, encárgome de calcular, tamén dibuixo, todo iso. Pois nada, todo o que vedes aquí, todo o parque foi construído para os Xogos Olímpicos do 72. Aquí está a piscina olímpica, que a sigue utilizando todos os muniqueses. Toda la zona olímpica tiene esta estructura muy particular y hay que imaginarse que fue construido hace 40 años. Aquí podemos tocar un pouco a estructura, se queredes. Que material é? Pois a simple vista parece que é cristal, pero non, é plástico. Os Xogos Olímpicos do 72 foron tristemente famosos polo atentado que houbo o 5 de setembro. Moitos dos componentes do grupo israelí foron secuestrados por un grupo terrorista palestino que quería escarcelar os seus presos e todo iso. Acabou moi mal,
porque intentaron escapar cuns avións que Alemanha propuxera, medio trampa, e ao final todo acabou en tiroteo, bombardeo, morte, moi triste, a verdade. Ali temos unha placa conmemorativa. Agora vamos subir a Olympiaberg, a montaña olímpica, que está feita cos escombros da Segunda Guerra Mundial. Pois mirade todo o que subimos. Aquí está o lago, alá abaixo, aí tedes o Estadio Olímpico, que é impresionante dende arriba de ver. Ali xogaban o Múnich e o 1860, creo que se chamaba. Temos a piscina, a torre da televisión, e agora imos a outro lado, que imos ver o centro de Múnich, que a catedral ali, que é o edificio máis alto porque non está permitido construir máis alto que a catedral, e aló lonxe temos os Alpes. Berta, onde nos trouxeches, que é unha che de xente? Pois este é o Tollwood Festival, é un festival, digamos, ecolóxico, onde todas as tendas teñen produtos bio, ecolóxicos, hai comidas do mundo. Pero todo o que hai aquí é realmente ecolóxico, todo. Iso é o que din. En a entrada pon que todo é feito con electricidade ecolóxica. Múnich é a cidade, a primeira cidade de máis de 1 millón de habitantes que quere chegar a ser completamente abastecida por electricidade ecolóxica. Teñen moitas electricidade gracias á auga, paneles solares, é increíble. E nós, por exemplo, tamén nos pasamos electricidade ecolóxica. Venden a máis barata incluso que a electricidade normal. Para mí, primero, es una moda. Hay que comer bio para ser cool, como dicen aquí. Y el bio es también una marca, es sobre todo un marketing ahora, casi. Os alemáns non saben o que é a comida bio, porque todo está industrializado, non saben o que é coller unha pataca, non saben o que é un tomate, ou todo o que di é bio, é feito na casa, é como un tesoro para eles, porque non o coñecen en realidade. E iso que é? Nada, este é o Tanzbar, unha carpa para bailar dentro, é un xogo de palabras, porque a todas as palabras que terminan en bar é a terminación able en español, entón é danzable, bar. E vos como vos coñecestes? Pois nada, bailando un pouco tamén. Non sabía eu as túas dotes bailarinas. Nada, sí, bailamos un pouco, pero o profesional é ele. No, soy rock and roll un poco. Aí nos coñecimos un pouco tamén bailando en Stuttgart, Erasmus. E despois acabamos saindo xuntos e aquí quedamos en Alemanha, ¿no? Bailando. Aquí mesmo onde estamos foi onde corrimos a semimaratón do Olympia Park, en menos de 2 horas. E con llovía. Chovía, non paraba de chover, parecíamos todos parvos aí correndo baixo a chuvia. E nada, Pierre está a se preparar para facer a maratón de Múnich. En octubre, sí. Despois do Oktoberfest. Justo después, sí. No sabemos por qué la ponen después del Oktoberfest, pero a ver si lo consigo. E onde imos ahora? Imos ata o centro, a ver un pouco máis de Múnich. Esta é a zona dos museos e as pinacotecas. Detrás de nós queda a Pinacoteca do Arte Clásico. Outro edificio detrás sería a Pinacoteca do Arte Moderno, aquel de Contemporáneo, temos outro museo de Arte Moderno, a Universidade Técnica e por alá o Museo de Arte Egipcio. Vemos que en el edificio la parte central tiene un color un poco diferente. En la Segunda Guerra Mundial cayó aquí una bomba sobre el edificio. Destruíuse casi toda a parte do norte de Múnich, parte das murallas tamén, reconstruíuse pois con distintos estilos. A verdade é que con moita clase está reconstruído. E quedei aquí cuns colegas. Bueno, e que plans tes para o futuro? Pois, de momento, quedar aquí, no traballo vai moi ben, cos colegas tamén moi ben. Estou moi ilusionada co traballo, ahora mesmo estamos facendo un proxecto que eu calculei, unha ponte que eu fixen, que eu dibuixei, e agora vaise facer, e quero quedar aquí hasta que a ponte este no seu sitio. Ei, hola! Hola! Pois nada, un bico a todos, a toda a familia, a todos os amigos e coñecidos, a familia de Pierre, moitísimas gracias, ata sempre. Gracias a vos. Bicos! Chao!
Alfonso Villamarín está moi integrado en Múnich, onde xa leva 47 anos. Traballou para Siemens e agora está xubilado, pero di que non ten tempo para aburrirse. Unha das cousas que máis lle gusta é andar en bicicleta pola cidade. Que tal, Alfonso? Hola, Mónica, benvida a Múnich. Son Alfonso, de Toen, Orense. Levo aquí 47 anos e agora son pensionista. E de que traballabas? Pois traballei en Siemens en varios departamentos. Últimamente estaba nunha sección de distribución de material técnico, e de teléfonos e cousas desas. E por que escolliches Múnich? Nos anos da emigración, meus pais viñeron para aquí e foi o motivo de eu quedarme aquí despois. E que che pareceu o cambio? Bueno, ao principio bastante, porque viña dunha aldea pequena, era un rapaz pequeno, pero agora pois vais adaptando a todo. Estás integrado? Sí, pode ser que sí. E isto que é? Pois estas son as oficinas da BMW, e aquí a dereita está o museo, que é onde vos vou levar agora, para que vexades os coches que fabricaron aquí. Pois aquí empeza a historia da BMW. Cando empezou a Primeira Guerra Mundial, pois empezaron a fabricar motores para avións. No 1923 empezou a producir motos, e depois pasamos aquí ao 1928, que é cando empezaron a fabricación de coches, que este é o modelo para hacer que fixeron naquela época. E ti que coche tes? Pois eu teño un Golf da Casa Volkswagen. Tamén alemán? Sí, claro. Sí, claro. Hai que identificarse un pouco co país. Mira, Mónica, este é unha moto que se fabricou no 1925. É unha cousa que me extrañou que xa naqueles tempos tuvera transmisión, que non tuvera cadena naquela época. Que xa naqueles tempos eran os máis avanzados, parece. Bueno, pois este é o departamento de coche de carreira e de motos tamén de carreira. E aquí, pois, hai unha historia interesante que é un señor que se chama Jacobo Gene, e nos seus tempos correu para esta casa e despois puxo un concesionario da competencia que é a Mercedes, que é a máis grande que hai aquí en Múnich. Este é o primeiro coche que tuve eu aquí en Alemania. Que coche é? É o famoso Isetta. E cabías dentro? Si, van 2 personas dentro, eh? 2 personas? Sí. Costarme 50 euros. Costarache? Marcos. 50 marcos. 50 marcos. Que canto serían ahora? Serían 4.000 pesetas. 4.000 pesetas. Galegos no mundo, willkommen in München. Bueno, pois ahora vamos ir a buscar o coche logo a casa. Momento, é final. Ti sabes arreglar? Vamos a intentarlo, a ver. Vamos que isto funcione. E probier esse momento. Es técnico de bicicletas? No, pero hai que improvisar. Chus, xa fixeches a primeira obra do día? Pois xa podemos descansar tranquilos. Este que é o teu barrio, entón? Sí, aquí é a casa onde eu vivo. Mira que bonito. Ahora está aberta porque acabo de deixar fai un momento, pero que a deixar non pasa nada aquí. Non a rouban? É que non se la rouban. Pasa, jefe. Tío, onde vas? Voy al centro, que es una vuelta. Chame, perfecto. Que tal, encantada? De... E de onde es? Son de Ourense, de Verín. De Verín? Sí. Todos son de Ourense aquí? Todos, a maioría. A maioría somos daqui. A terra da chispa. Da chispa seica. E todos andades en bicicleta aquí? Claro, facendo tempo bo hai que aproveitar. Pero no inverno non se anda ou que? Tamén. Porque é fuerte, sí. Eu ando no inverno tamén. Bueno, e canto che leva a chegar ao centro, por exemplo? 15 minutos. Non máis? Sí, son 5 kilómetros. Home, paga a pena, Hai que xa moi despacio, E ti que pasa, que estás retirado? Sí. Ou que non estás no traballo ahora? Que va, estou jubilado. Pero cantos anos tes? Se non é moito preguntar. Non, teño 63. Ai, pero non se che botan, Gracias. Pois nada. Cuídome ben, por eso ando moito en bicicleta. Sí, no, é que ademais, claro, axuda a estar ben. Por eso. Pois nada, que teñas boa viaxe ao centro. Pois ala, recuerdos a Galicia. A terra. Vale, tío, vémonos. Adiós. Bueno, que colleremos o coche, deixaremos a bici, que aí nunca vemos todo. Todos na bici é un pouco... complicado. Peligroso.
Bueno, así que este é o teu cochiño. Sí, este é o coche que teño. E onde imos? Pois imos ao castelo aquí, que está aquí na ciudad, que é o castillo de Nymphenburg, e encontramos ali ca miña señora, que ten hora de traballar, que chamamos Mercedes. Hola, Mercedes. Eu son Moni. Encantada. Igualmente. Que tal o traballo? Pois ben. Onde traballas, Mercedes? Pois eu son asistente de fogar, traballo no centro. O sea, se ti traballas, ele está xubilado. Exactamente, hemos invertido os puestos porque desde que algo ainda fago tamén, pero bueno. Desde que el quedou na casa, pois conserje. Mantenimiento do edificio onde vivimos. Que pasa, que non chega a xubilación ou que? Aquí as xubilacións son pequenas, así como os sueldos son máis altos que en España, cando chega a hora da xubilación son pequenas. E como a vida aquí é cara, os alquileres dos pisos son moi caros, e así a maioría da xente, pois, si ten que facer moitas veces traballos a maiores para sobrepasar. Pagades os medicamentos aquí? Aquí pagan os medicamentos, págase cada 3 meses, tes que pagar 10 euros se vas ao médico, e se vas ao hospital 10 euros por día tamén. Tempo limitado, é un tempo X limitado, que son 30 días ao ano, creo que Agora xa sei onde sacaron as ideas os de alá. Sí, sí. Bueno, e contame onde estamos, entón. Pois este é o castillo de Nymphenburg, que lle chaman, é o castillo do Rei Loco, porque dedicabas a facer moitos castillos e gastaba os cartos do pueblo e o pueblo morrendo de fame, por desgracia. Gustáballe moito facer os xardíns con unha fuente no medio e moi rococó, como se suele dicir. Da igual por donde mirara, porque parte do castillo por un lado ou por outro tiña sempre as mesmas vistas. Unha fuente no medio e jardín todo estendido. E que foi do rei Tolo? Pois, claro, como gastaba tantos cartos, mataron. Morreu afogado. Apareceu afogado, pero cas mans atadas en un lago aquí a 20 kilómetros de aquí. Mataron por ter moito e agora... É unha riqueza do pueblo, sí. Agora é unha riqueza do pueblo. E ti onde és? Eu son de Catoira, do Ayuntamiento de Catoira. O pueblo chama Sabalo. Aí estás. E como vos coñecestes? A ver... Pois, moi simpático, porque el lle foi a levar daquelas fai 31 ano unha televisión unha prima miña. Foi o flechado. Exactamente. E presentáronos. E foi o motivo polo que viñeches pa aquí, ou que? Pois sí, porque nos escribíamonos, pero claro, a distancia moi grande, son 2.600 kilómetros, e el solo tiña 4 semanas de vacacións. Entonces, romántico como é, dixo, mira, isto así non pode ser. Mellor é casarnos. E casámonos e eu vim pa aquí, lógicamente, porque ele traballaba aquí. E fíxose de noite? Pois sí, aquí en Alemania faise moi temprano de noite, sobre as 5 da tarde, 6 xa se empeza a oscurecer. Pois aquí estamos no estadio novo, o Alianza Arena de aquí de Múnich, que cambia de color, mira, según xogan. Agora ten o color do equipo máis antigo daqui de Múnich, o 1860, e despois, cando se pon en rojo, é o color do palla, que é o que leva a fama, pero máis antigo é o outro. E vos vides aquí ás veces ou non? Sí que temos vido. A última vez que viñemos xogou o Pallan contra o Deportivo e ganou o Deportivo 3-0. Bueno, pois aquí por dentro hai quioscos, entonces aquí os estudiantes venden os quioscos e os nosos fillos, pois os dous, tuveron a suerte de poder traballar aquí mentras estaban estudiando, pois para ganar unhas pesetiñas, uns euros que lle viñeron moi ben. Pois un beso á familia que temos alá en Galicia, a meus pais sobre todo, e a todos os gallegos, pois que non se perdan de ver isto, que está moi bonito. Un bico, hasta logo. Hasta logo, chao, chao. Begoña leva un ano en Múnich cunha bolsa de investigación sobre dereitos de autor. Neste tempo xa lle deu para coñecer as historias e os lugares que fan desta cidade unha das máis visitadas de Alemaña. Hola, Begoña. Hola, Mónica, bos días, benvidos a Múnich. Hola, son Begoña, de Santiago de Compostela, levo un ano vivindo en Múnich e investigo en dereito de propiedade intelectual.
Onde estamos? Pois estamos nos Hofgarten, que son os xardíns do Pazo Real. Este que vedes aquí detrás é o Residence, é o pazo de inverno da que era a dinastía bávara no seu momento. E aquí normalmente nos meses de verán, cando ven unha raiola de sol, a xente sale como lagartos a comer, a disfrutar de un poquinho de sol. E ti como acabas en Múnich? Pois acabo en Múnich porque aquí se atopa o Instituto de Investigación máis importante de Europa en propiedade intelectual e en Dereito da Competencia, e tiven a sorte de que me concedese unha beca para rematar o doctorado e aquí estou. Pois agora estamos entrando en Odeonsplatz. O que vemos aí pois é un dos monumentos máis representativos da cidade polo que pasou na época de Hitler. É o que se lle chama o Templo dos Heroes, pero aquí foi onde tivo lugar aquele episodio no que Hitler casi morreu. München significa monxe, porque a cidade foi fundada por uns monxes. Pois agora estamos pasando polo que lle chaman a Ruela dos Lacazáns, que é unha pequena ruela que vai por detrás do Odeonsplatz, por donde a xente de Múnich, na época do nacionalsocialismo, cruzaba para evitar facer o saúdo obligatorio que había que facer ou pasar por Odeons. Cando nos anos 90 o Concello decidiu, en homenaxe a toda esa xente que cruzaba por aquí, pois encher un anaquiño con baldosas douradas para representar a esa especie de rebelión civil pacífica. Trouxenvos o Victual en Market. Os postos de peixe son os que máis me interesan, precisamente porque aquí tampouco hai moita tradición de comer peixe. E é o que máis se bota de menos como galego. E canto custa? Custa bastante, porque non se vende por kilo, véndese por cada 100 gramos. Así que por aquí 100 gramos, 3,35... Non é moi barato. E despois tamén o que fai a xente aquí é ven a mercar esta especie de bocadillos de peixe e pois se sentan nas mesas e os come tamén. Bueno, Mónica, tes a tarxeta de crédito preparada? E logo? Pois porque se o peixe che pareceu caro, os precios que vamos a topar nesta rúa son de infarto. Esta é a milla de ouro da cidade, a Maximilianstrasse, donde están prácticamente pois as tendas de marcas de luxo, os hotéis máis caros, o que realmente reflexa que realmente esta cidade é o corazón financiero de toda Alemania. O sitio onde eu traballo está moi pretiño de aquí, é o Instituto Max Planck, de Propiedade Intelectual e Dereito da Competencia. E que faz exactamente? Que investigas? Pois agora mesmo estou acabando a miña tesis doctoral, que ten que ver con dereitos de autor e programas de ordenador. E os alemáns son moito de descargar en internet ou non? Son moito de mercar e de traballar en internet. O tema das descargas está como que bastante controlado últimamente, pero ainda así sí que se descarga. Mellor non tanto como en España, pero sí que se descarga. Pois aquí estamos diante do outro símbolo da cidade, que son as torres da catedrale, e é unha das igrexas de ladrillo vermello máis grandes do sur de Europa. Aquí a xente é moi católica, moi cristiana, é das que siguen indo a misa aos domingos. E o máis interesante desta igrexa está xusto na entrada principal, porque debe ser das poucas nas que contan que o diaño estivo dentro. Imos ver. Pois aquí estamos diante do que lle chaman a pegada do diaño, que é o único punto de toda a catedral desde onde non se ven ventanas. A lenda conta que cando o constructor quixo facer esta catedral, cando lle encargaron, fixo un pacto co diaño para ter os seus favores, e o diaño lle dixo que se facía unha catedral sin ventanas, que entonces lle concedería o que quixera. El construiu a catedral e unha vez que rematou o diaño veu, e ao chegar aquí, desde este punto, parece que non hai ningunha ventana, pero no momento que se coloca un pé xusto aquí, onde está pegada, se entra a luz das ventanas. Onde estamos? Pois estamos no centro neurálxico da cidade, na Praza do Concello, a Marienplatz. O que vedes enfrente é o novo Concello, o Neues Rathaus, e o que tedes xusto detrás é a Mariensaule, que é a Torre de María, a que lle dá nome á praza,
que é o punto de encontro da cidade onde a xente queda e onde nos vamos a topar con outra galega que vive en Múnich. Hola, Iria, miña Rula, como estás? Moi ben, e ti? Ben, hola, Iria. Encantada. A ver, que pasa aquí? Eu levo aquí xa 5 anos. Sou unha investigadora de cancro. Estamos traballando en cancro de oso. Estou moi contenta, verdad? Desde que vos conhecedes? Atopámonos no gimnasio. No gimnasio. Pero xa nos conocíamos de Santiago. E que vai pasar aquí que hai tanta xente? Este é o carrillo máis da plaza principal, de que onde estamos agora, do século XIX. Describe dúas accións. A de arriba é unha boda duns duques do século XVIII e sempre, como sempre, describen, como en todas as bodas, como se di? Un torneo. Sí, aquí. O cabaliño por un lado, o cabaliño polo outro. Mas sempre gana o cabaliño bávaro. É o que sempre gana. Pero un pouco eso, o carrillón o que representa é as dúas partes da cidade importantes. Por un lado, as dinastías, a nobleza... Agora. E gañou o bávaro. Iria, ti de onde és? Do mellor pobo de Galicia. Cal? De Bayona. Despois de Silleda. Bueno, a ver, que me meto eu con Santiago tamén, Bueno, e agora vamos a entrar na Hofbrau Haus, que é unha das cervexerías máis antigas da cidade, e a ver se atopamos a Sariña dentro. Hola, Pitufa. Que tal? Hola, Sara e compañía. Hola. Non estarás bebendo cervexa? No, esto es un Apfelschorle, que es agua con gas mezclada con zumo de manzana. Es mismo con lo que la cerveza, pero... Mi madriña, pero isto canto leva? 1 litro. 1 litro? Somente, 1 litro, sí. Non é moito? No. Salud. Salud. Vela así e diso 1 litro é moitísimo. Mas cando vais ao Oktoberfest e pasas ali un tempiño, vais a moi rápido. Oktoberfest, que tal? Como se vive aquí en Múnich? Moito fest. Durante 10 días, desde que te levantas ata que te acostas, beber cervexa, comer salchichas, moito codillo, e a xente se pon a cantar. Hai unha canción que de repente empezan a cantar Ein Prosit, te levantan as xerras e brindan e beben. E de repente nos, aquí estábamos os tres, falta o meu irmán, e empezamos a cantar o miudiño. E toda a xente ao redor, toda a tenda, se calou, escoitounos cantar o miudiño e cando rematamos, brindaron con nós e bebemos todos. E foi como aplauso tremendo, alucinaron. E foi así como o galego conquistou a Alemanha. Pois non sei, pero casi. Dankeschön. Que é iso? Isto é bretzel. O pan típico de aquí, para acompañar un pouquiño o corpo. Na parte de ali atrás hai moita xente que ten a súa propia xerra de más, ¿no? Isto e tena guardada con candado, incluso algunhas van con nome, entonces cando chegan aquí lles poñen a cervexa na súa xerra. E se lle quitas o sitio, botante fora. Moi educadamente, pero sí, mellor non probar. No, mellor brindamos. Mellor brindamos, sí. Veña, eu brindo por Alex tamén, de cámara. Ale, pros. Saludiño. Cando vai bo tempo en Múnich, enchense os parques de xente. Nos imos dar unha volta polo máis grande de Europa e un dos máis grandes do mundo con Dani Boán, un rapaz de Santiago que está facendo prácticas de marketing deportivo. Hola, Dani. Benvidos, galegos. Ola, son Danis, teño 23 anos, son de Santiago de Compostela. Estou a facer aquí unha práctica dende hai 4 meses en Múnich de marketing deportivo. Onde estamos, Dani? Pois mira, agora mesmo estamos no English Garden, posiblemente un dos parques máis grandes de Europa. Este parque, entre as súas peculiaridades, ten a de que se pode facer surf nel. Pódese facer surf no regato Eisbach, que ven sendo en galego regato conselado. Ven xente de toda Alemania a facer surf, unha canle feita polo home, feita cando se fixo o parque, aproveitan a forza da auga e teñen aí como unha pedra ou un penedo colocado de xeito que forma unha onda grande na que poden surfear. A auga está bastante fría, pero veñen ben equipados, veñen con neopreno normalmente e nada, desfrutar das ondas, non?
Tony, y estamos en Múnich, se puede surfear aquí en un río y es muy peligroso porque también hay unas quietas abajo de la ola. Si alguien toca esas piernas, duele mucho. Pero sois una atracción turística, ¿no? Sí, porque hay otras olas de un río en todo el mundo, pero creo que esa ola es la más famosa. Muy bien, pues nada, muchas gracias y a seguir surfeando. Bueno, pues como vedes por aquí, isto está cheo de sorpresas. Aquí temos agora actividades de todo tipo. Isto ven sendo unha banda típica de Baviera, cos seus traxes típicos, tradicionais, e a música folclore de por aquí. Seguimos dando unha volta polo parque. Ahora imos a un lago no que se poden coller algunha barca que outra, e ademais prometínlle a miña moza que íbamos a dar un paseo, así que penso que hoxe pode ser unha boa oportunidade e así de paso coñecedes. Hola, Delfín. Hola. Que tal? Hola. Hola, eu sou Mónica. Soy Delfín. ¿Y ese acento de onde De Francia, de la Bretaña de Francia. Bueno, atreves entón a dar unha volta diante das cámaras? Podemos, non? Sí. Sí. Vamos. Chao. Chao. ¿Qué? ¿Cómo vas? Imos tirando, non? Muy bien. Ti fixeras isto algunha vez? Tiña practicado piragüismo algunha vez polo noso gran río Miño. Hombre, claro. Pero isto non, esta é a primeira vez, así que sabedes a miña destreza. Pero mira, ti faz marketing deportivo, Algo hai que coller, sí, pero non andamos moi metidos nos deportes acuáticos. Que faz no teu traballo? Pois no meu traballo, basicamente, nos somos intermediarios de grandes marcas deportivas, distribuidores e agencia de vendas. Poñemos en contacto a ambos, nos levamos o noso beneficio. Estudei ADE na USC, na Universidade de Santiago de Compostela. Administración de empresas? Administración de empresas, exacto. Aproveito para darlle un saúdo a todos os meus compañeiros. Estou a facer unha práctica Erasmus, nunha empresa pequena de marketing deportivo. Como vos coñecestes? Pois facendo un Erasmus, hai 2 anos, no 2009-2010, fixemos un Erasmus en Malta, onde coincidimos con moitos estudantes de moitas nacionalidades diferentes, e agora estamos aquí vivindo xuntos en Múnich. Pagamos 400 euros por unha habitación compartida con outros estudantes. Somos 6 no piso, o piso é pequeno, podemos dicir que unha cidade cara. Que, aquí tes a viaxe en barca que te prometín, eh? Por fin. Penso que imos contra a árbore. Hai que darlle aí, penso que imos mellor. Non atropelle o pato. Hai que ter cuidado cos parruliños. Pero os parrulos penso que manésanse mellor na auga que a min, eh? E a verdade é que non está nada mal para facer un pouco de exercicio. Willkommen in München. Que, xa te cansaches de remar, non? Nada, que remen as damas. As damas que son as mellores. Unha cerveza, pode ser? Veña. Pois esta é a Chinese Tower, punto de encontro por excelencia da xente daqui de Múnich. É un beer garden que ten capacidade para 7.000 persoas. Un beer garden é un xardín da cerveza que máis ou menos é como alá as terrazas, pero a diferencia é que aquí só tes que comprar a túa bebida, que pode ser alcohólica ou non. Como son os alemáns a hora de relacionarse? Os alemáns normalmente son persoas caladas, pero cando venen os beer garden podemos dicir que se transforman. Escoitades por aí. Prost, pero non! Vi Krüge! Vi Krüge! Vi Krüge! Bueno, pois agora rematadas a cerveza na Chinese Tower, no Xardín da Cerveza, penso que non estaría mal ir a ver onde disfrutan tamén os máis novos, que é no carrusel que temos detrás da Chinese Tower.
mascotas, animais de todo tipo, cabalos, cegoñas, camelos, todos son persoeiros das fábulas e dos contos alemáns. Pois como vedes, estamos chegando xa ao Deutsche Museum, atravesando o Isar. O Deutsche Museum atópase nunha illa en medio do noso río Isar. E ali espero atopar agora a Dani, un colega meu tamén que fai Erasmus. Hola, Dani. Hola, Dani. Que tal? Que tal? Como andamos? Aquí andamos. Entón és enxeñeiro? Sí, bueno, faltan aí 4 detalliños a acabar o proxecto e xa son enxeñeiro industrial. E que tes aí? É unha camisola que me regalou un amigo sobre o licor café. Que pouco lle falta, que pouco lle queda. El tamén ten aí unha camiseta curiosa. Esta está bastante guai tamén. Sí, a miña, o polvo. E a ti, Delfín, gustache o polvo? Así moito, lo echo de menos aquí, Botades moito a comida de menos ou non? Sí, eu penso que é o que máis se bota de menos, non, Dani? Mellor que ali non se come en ningún sitio. Bueno, a ver a que ver o museo, entón. Sí, vamos, por aí dentro. Dani, museo de que? O museo é de... chamase o Deutsche Museum, entón é museo alemán, pero Alemania está asociada intrínsecamente a enxeñería, entón a maior parte é enxeñería. É che difícil estudar aquí, Erasmus, en alemán? Eu fixen o proxecto solo, fixen todo en inglés, pero toda a xente que estaba comigo falaban en alemán. Todo o rato tiña que falar en alemán con eles. E teño un acento bastante marcado, sobre todo a xente maior, pero chega un momento que casi todos teñen o recurso de inglés. Por moi maiores que sean, teñen o recurso de inglés. Neste museo tamén podemos desfrutar das vistas ao río Isar. O río Isar percorre 12,7 km de Múnich. O carón do Isar pois podes desfrutar o vendo sol, como están facendo os compañeiros, ou tomando unha barbacoa, xogando fútbol. Bueno, esta é a parte dedicada á astronáutica. Bueno, aquí tedes o Meteosat, que con estes satélites é como se predice o tempo, xa sabedes. En Galicia, que? Temos bo tempo. Temos bo tempo, parece, non? Non, mira, tocou, Hai unhas poucas nubes, pero comparado co centro de Europa, nada. Que sí. Daniel, ti onde és? Eu son de Ourense, estudei en Vigo, enxeñería industrial, e agora viñen facer aquí o proxecto para intentar buscarme un pouco o futuro xa por aquí, porque ali o traballo de enxeñeiro está bastante fastidiado. E, bueno, aquí invirten moitísimo en educación, en prácticas en empresas, e incluso prácticas na propios laboratorios, que hai moitísimo equipamento, e aprendes moitísimo. Entonces, aquí estamos. Esta parte a que está dedicada? De barcos, a min gustame moito. Aí temos un de vapor, barco de vela. Bueno, queda moitísimo ainda por ver, claro. Para percorrer o museo fan falla 8 días. Ui, non temos todo o tempo. 8 días, así que penso que por hoxe foi suficiente, non? Quen anda por aquí? Que tal? Como andamos? Hola, Dani. Que tal? Bueno, Adri, ¿qué? Somos Caballado. ¿Qué tal, Dani? Canales. Que tal? Quen é esta xente? Nada, aquí estudiamos enxeñería industrial e facemos o proxecto, igual que Dani. Aquí temos uns amigos de Coruña que viñeron agora que non hai partidos en Riazor por temporada. Imos de visita, entendo que empeza a tempada. Sí. Moi interesante a cidade. Sí, gusta. Sí, a verdade que é moi recomendable. E ti que faz? Eu tamén fixen aquí o proxecto e agora estou facendo unhas prácticas ata setembro e despois, a ver. Bueno, pois nada. Pois nada, eu non penso que debemos ir a un beer garden, non? Seguir un pouco, bueno, nada. Unha aperta a toda Galicia e que se sabedes, se queredes vir a Múnich estamos por aquí, unha aperta aos meus pais, ao meu irmán e a toda a xente de Santiago. Hasta logo. Galegos un montón. Willkommen in München!